Iso era importantísimo. Pero claro, moitos recórdanse porque alguén xo dixo os meus antepasados que dixeron aquela zona chamase desta forma ou tal, pero senón iso vai se perdendo. A maioría da xente hoxe na parroquia pregúntaslle a moita xente onde queda o Cupido e non ten nin idea, porque é como todo, se non tes esta relación e non sabes onde está, é unha zona aí do monte que chaman o Cupido. A prova máis palpável que temos cerca, que todos conhecemos onde chaman o de un puente romano. Ali, o puente sí que é de estilo románico, non é de romanos, pero onde está o puente do Carán nunca foi un puente romano, foi un monte de suíxas. Aquí arriba na Sermán, chaman o barrio Sermán, por unha ampliando, edificando, Sermán todo. Moitas das casas estaban feitas onde era a Munín, a Fonte Munín e a Vila Munín, tiñan un nombre, embora hoxe día todo o mundo conoce por Sermán. Claro, culpa é que non ten tamén as propias administracións, todas as locales que debían de contemplar e defender a toponimia, porque ainda que depois a rúa e chamen Pedriños Arriba, como que chamar, pero a toponimia debían de mantela. Claro, non hai interés. Non hai interés ningún porque... Por falta de, tamén, eu que sei, perdeus o mellor... Falta a relación esa que había antes do... A relación e o respeto por as cousas tamén, que sei un pouco así de que se espera, porque antes da igual, se espera máis unidos. Falaban máis. Eu recordo ali diante da nosa casa, no portal noso, había unhas pedras que chamaban o secador. Ali ás noites, todo Dios iba para ali hasta, eu que sei, hasta as 9 da noite ou así. Todo Dios estaba ali a falar, falaban por cousas, organizaban o traballo no día seguinte que iban a facer, porque antes iban a axudar uns aos outros. Agora iso perdeuse todo. Agora metes unha casa con a televisión ou a radio, pero daquela non había nin radio nin televisión. Entonces a única maneira de falaban os veciños, agora non, iso perdeuse. Agora pasas por un veciño, ao mellor non miras aí, está veciño teu, pero non miras aí 15 días, porque andas no coche, para diante e para atrás. Entonces, claro, iso perdese todo. Bueno, en Morreiros perdese moi ben, porque en Morreiros hai moita xente de fora. Entón, en Morreiros, cando nos planteamos facer de toponimia, atopaste con xente que non naciba daqui. Entón, a xente, por exemplo, que atopamos en Montín, foi mínima. A xente que se atopaba no Charco non foi mínima, porque son zonas moi ocupadas por chalés e por xente de fora que non sabe o que era o que foi Borreiros no outro tempo, e non sabe o nombre dos campos, o nombre do... Non sabe nada. Entón, claro, pregúntale xo, eu que sei, non teño idea. E iso, claro, se non hai esa relación, perdese todo. E se non se recolle, e tamén, porque xa se, imagino que xa se perdeu. Xa se perdeu. Parte importante, pero claro, a maneira de que se salva o resto é que quede escrita. Ao mellor de muitos anos non había tanta facilidade para poder facelo, pero hoxe en día sí que hai e hai que aproveitar. Porque tengo as tecnologías, hai a informática e os medios escritos, que iso todo pode quedar recollido aí, incluso lle pode servir aos concellos para o día de mañá que teñan que poñer nombres de caminos, que se manteñan, que se respeten os nombres que teñen e non que se poñen ao azar. Por a toponimia é moi importante recollela e incluso poder editarla e darlle aos veciños para que sepan, para que vean a historia, porque a historia está perdendo e non ten que se perda porque, bueno, como todas as cousas debemos de respetalas e unha forma de respetar a nosa cultura, pero tamén respetando a nosa cultura e o noso patrimonio, porque ese é un patrimonio que ten Galicia, un patrimonio enorme que se está perdendo por non se recoller. Claro, non é un patrimonio que se mira, non é a Catedral de Santiago, que está aí para ali, e vai a catedral. É outro tipo de patrimonio, pero tamén é un patrimonio, non?